Novo contexto, con as folgas, no, e con o déficit de profesionais, a actividade asistencial no Servicio Galego de Saúde, con datos a 31 de decembre de 2025, resúmense en dous puntos fundamentais. Incremento de actividade en todas as áreas, tanto en cirusías como en probas, como en consultas con especialista, e aumento tamén dos tempos de espera derivados principalmente dos paros de facultativos do mes de decembro contra o Estatuto Marco, que suspenderon exactamente 59.000 actos médicos e que, por suposto, impactaron de forma moi significativa nos tempos de acceso á sanidade por parte dos pacientes. No referido a intervencións cirúrxicas, concretamente, podemos dicir que en 2025 acadamos o máximo histórico de cirusías por segundo ano consecutivo. Realizáronse en total cerca de, no, exactamente 2.409 operacións, e isto a pesar dos paros de facultativos de decembro, que supuseron a suspensión de 1.086 intervencións cirúrxicas, sin contar as que deixaron de programarse xa en previsión desas folgas. Deste xeito, se comparamos os datos de decembro de 2025 con respecto ao ano anterior, nos hospitais públicos galegos realizáronse 2.580 intervencións cirúrxicas máis, o que supón un incremento do 1,3%. En canto ao tempo de acceso, como digo, tamén sufriu un incremento, 5,7 días, situándose a 31 de decembro de 2025 o tempo medio de espera para unha cirusía na nosa comunidade en 72,8 días. Logramos conter a suba de tempos de acceso naquelas intervencións que non poden esperar. As cirusías de prioridade 1, para as que o tempo medio de espera se sitúa en 20,2 días, o que supón case 10 días menos que o establecido no Real Decreto de Tratamento Homoxéneo da Información sobre as listas de espera no Sistema Nacional de Saúde. Ademais, e a pesar das folgas, logramos manter o crecemento sostido deste tipo de intervencións prioridade 1, que o pasado ano acadaron as 27.560 intervencións. En canto ás consultas externas, tamén medrou a actividade, incrementouse nun 1,6%. Isto é, as consultas externas dos hospitais do Sergas atenderon 77.455 pacientes máis que en decembro de 2024. En total, no ano pasado atendéronse case 5 millóns de consultas, cun tempo medio de espera 1,8 días superior ao de decembre de 2024, quedando en 62,6 días. O pasado ano realizáronse, ademais, 3.725.000 probas diagnósticas. Isto supón un incremento do 2,8% en comparación co ano anterior. É dicir, realizáronse probas diagnósticas a 102.434 pacientes máis, situándose os tempos medios de espera en 97,8 días. Outro dato importante é o relativo ás vías rápidas por sospeita de patoloxía oncolóxica. Logramos realizar 1.862 consultas máis, acadando récord histórico, ao realizar un total de 27.254 consultas, 1.862 máis que no ano 2024. O tempo medio de espera para o acceso a estas vías rápidas baixa e sitúase en 5,6 días, sendo a decembre de 2024 de 5,8 días. Tamén batemos récords no número de pacientes beneficiados pola Lei de Garantías de Tempos Máximos, con preto de 62.000 pacientes atendidos, superando por primeira vez os 60.000 actos asistenciais garantidos nun ano. Eses datos amosan ben as claras que os preto de 60.000 actos médicos suspendidos pola folga de decembro dos facultativos contra o Estatuto Marco do Goberno Central teñen un clarísimo impacto nos pacientes en espera en os tempos de acceso. E a este respecto teño que repetir que o impacto nos tempos de espera ven dado só pola actividade suspendida coas folgas, senón é que, ademais, cando hai unha folga convocada, a programación é máis baixa. O impacto das folgas contra o Estatuto Marco, repetíndose unha semana ao mes, é enorme. É algo que non podemos obviar e que nos preocupa moito. Por iso, desde aquí, desde a Consellería, queremos facer un chamamento á responsabilidade da ministra para que escoite, dialogue e chegue a acordos cos médicos. No? Xa o dixen moitas veces, o importante non é o envoltorio, pero é necesario unha norma. específica que recolla o que é a singularidade e a responsabilidade dos médicos e facultativos. Unha norma que ten que ser acorde á normativa e jurisprudencia europea e unha norma que debe incluir o que é unha mesa de negociación en a cual os facultativos falen das cousas dos facultativos. E tamén quero chamar a responsabilidade de todos, dos profesionais e da administración, para que este impacto negativo das folgas, pois, pase o antes posible. Desde a Consellería de Sanidade traballaremos para que, a pesar dos paros que están convocados contra o Estatuto Marco, ata o mes de xuño, garantimos toda actividade que non pode esperar e asegurar os servicios mínimos necesarios. E asumimos tamén a nosa responsabilidade de seguir abordando as melloras laborais necesarias e a traballar para reforzar a sanidade pública, mellorar a súa capacidade asistencial e reducir os tempos de espera. Pero tamén podemos facer un balance por tramos de idade e, como podedes ver, incrementouse a actividade en todos os tramos de idade. Fixéronse, como dixemos, 207.409 intervencións, pero 2.580 máis co ano pasado, pero en todos os tramos de idade. As pensas, principalmente, como podedes ver, nos maiores de 65 anos fixéronse 2.247 máis, o que supón un incremento dun 2,3%. Preto de 100.000 galegos maiores de 65 anos beneficiáronse de intervención cirúrxica o ano pasado. E tamén, cabe subliñar, polo envellecemento da población, para aportar maior calidade de vida, o Servicio Galego de Saúde tamén fai un esforzo en seguir mantendo actividade cirúrxica nos maiores de 90 anos. Como podedes ver, os diagnósticos máis frecuentes veñen asociados á dermatoloxía, que son principalmente lesións cutáneas, como ben sabedes, traumatoloxía, bueno, prótesis de cadera, rodillas, bueno, e oftalmoloxía, as cataratas.